O xeógrafo Xosé Constenla volverá a estar enxantada para falar do que chama o colapso territorial de Galicia. Faino no libro que presentará este benres no círculo recreativo de Chantada nun acto organizado pola formación política Chantada CUP, en o que tamén se achegará outra publicación de David Rodríguez, o canastro se entorna ratos. Será a sete e media da tarde nun acto aberto a todas aquelas persoas que o desexen. Este libro un pouco fala nos do, da nosa realidade, non, sobre todo da da realidade do do interior galego. Un colapso territorial é lo que defende xeógrafo, é xeógrafo, está, bueno, agora é profesor na Universidade de León e na Ourense, e lo que defende é que cando un sistema territorial muda ou se transforma, sobre todo porque entra en colapso, non porque se xa substituído por outro que o mellora, simplificase. E cando se simplifica, pois empobrecese, Entón, eh, nos estamos vivindo un momento a nivel galego de colapso territorial e eh, moito máis pois, pues, nas comarcas do, do interior como a nosa. Entón, parece unha oportunidade eh, espléndida para tanto para formarnos e eh eh, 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 chegarnos pois, pues, a un punto de vista mm, creo que moi ben elaborado, moi ben ilvanado, moi ben traballado, que é o de Constela neste libro, é que, a parte pois, que está falando da nosa propia realidade, está falando de como as, construcións tradicionais caeron en desuso, por eso se deixaron caer para facer ao lado eh, eso que se chama feísmo ou atentados contra, contra, bueno, contra toda a lógica, pero que entran dentro destas dinámicas e se entenden dentro do, do que aconteceu neste país e do que está acontecendo neste país, que é, pois, eh, prácticamente a liquidación do sistema tradicional da ocupación do, do territorio e da xestión da paisaxe, que iso contrasta moito con certos anuncios de que queremos facer unha protección da paisaxe, pero que a paisaxe son a xente. Se si en moitas en moitas zonas de Galiza, como é a nosa, quen está en perigo de extinción é o ser humano, porque está desaparecendo ou estáse concentrando en partes moi pequenas do territorio, por exemplo, o su concello de Chantada, prácticamente o 60% vive entre Santa Mariña de Chantada, Centulli e eh, San Salvador de Asma. E quedan nos 33 parroquias que andarán polo 40% da poboación total, cunha media de idade que cal é. Entón, a volta de 20 anos imos ter un concello que vai haber moita zonas do concello que van estar prácticamente eh, sin poboación. Entón, é posible manter unha paisaxe humanizada eh co atractivo e, eh, e, eh, no sentido tradicional se si non se poñen as ferramentas para que a xente poida vivir no campo e eh, poida haber un, un, un aproveitamento de, de, da riqueza que temos Por outra banda, o autor do bloco o funambulista Coxo falará da súa obra un traballo analítico máis no ámbito social e filosófico arredor tamén da nosa realidade de análise tamén do pensamento do establishment e como eso influi nas sociedades e nos está conducindo pois son escenario eh, cada vez máis preocupante de aumento da xenofobia, de aumento do racismo, de aumento das tensións dentro das sociedades, etc. E, e pareceme moi interesante tamén as reflexións que fai pois eh, un pouco de cara ao movimento popular galego e de como, pois, eh, se si queremos eh, ser efectivos e responder a esta globalización predatoria que estamos sufrindo e non facelo por unha vía reaccionaria de retornar a onde sabemos que nunca se pode retornar, porque o pasado nunca, nunca se retorna igual, en, en nese sentido, pois, eh, mete nese saco pois, un pouco o, esas ideas irracionalistas, que son agora que están en boga, e que beben de xa, pois, do século XIX de Nietzsche, do, desa de idea ter, falsa idea do eterno retorno, non? Eh, fronte a iso, pois as, as alternativas, pois son as alternativas dos movimentos que xurdiron un pouco tamén a raíz da, da ilustración sobre pois, a reflexión, o uso da razón, a fraternidade, sobre todo entre a xente agredida.